Ribeira colleu o coloquio sobre Rural Sport, un proxecto europeo que promove o deporte inclusivo para todas as idades e capacidades. José Escudero, coordinador do traballo, destacou a importancia de levar a actividade física e a inclusión a todos os territorios. Ribeira acolleu hoxe unha charla sobre deporte inclusivo dentro do proxecto europeo Rural Sport. A cita celebrouse no Centro Cultural Lustres Rivas e contou coa presenza de José Escudero, técnico de deporte e animador sociocultural, quen coordinou a publicación das boas prácticas recollidas neste programa internacional. O proxecto Rural Sport desenvolveuse ao longo de 2 anos con entidades de España, Grecia e Portugal. O seu obxectivo, promover un deporte para todos centrado na saúde e na inclusión e non na competición. E fixemos un proxecto de tratar do deporte inclusivo, pero na perspectiva de saúde, non de deporte de competición, senón deporte para todos, para facer de todos. E fixemos un traballo de 2 anos que acabou en febreiro de 2025 e recompilamos boas prácticas nestes territorios e algúns outros territorios tamén de España, uns poucos fora da Comunidade de Madrid e desa área. O resultado foi un manual europeo xa disponible en español e en inglés que recompila 42 boas prácticas facilmente replicables. O que mesmo me gustaría transmitir é que as cousas se poden facer, que non necesitan tantos medios, que necesitanse facer moitas cousas a nivel local, que non hai que esperar a ter un montón de cartos, nin recursos, nin instalacións. Aquí recollemos nun libro de boas prácticas que está aberto, que a pode soltar calquera, podedes pasar na vosa televisión o enlace, podes consultar, completamente gratuito. Recollense 42 boas prácticas que se poden copiar. O que fixemos un manual europeo. Entre esas experiencias destacan propostas innovadoras con persoas maiores, como o remo ou a marcha nórdica, fronte a actividades máis habituais, como a ximnasia de mantemento. Hai moitas experiencias moi interesantes con discapacidade, moitas experiencias moi interesantes con maiores. Para que? Para non convertir o deporte, a actividade física con maiores, en cousas estereotipadas. Ou sexa, a ximnasia de mantemento, non? Que é o que facemos sempre. Non. Podes facer surf, como fan os portugueses, podes facer remo, podes facer un montón de cousas, non? Cos maiores. O sea, xa está ben de deixalos como nun aquagym, ximnasia de mantemento e non sei que. Non, podes facer marcha nórdica, podes facer pickleball, podes facer un montón de cousas moi sinxelas e moi bonitas. Escudero, que pasou parte da súa infancia en Ribeira, amosouse especialmente ilusionado por presentar na súa terra os resultados dun proxecto que aposta por unha sociedade máis activa e inclusiva.